que hai que tratar obrigadamente, e despois a ver se dese tempo a facer esa pequena conversa ou aquelas persoas que teñades interese en trasladarme algunha dúbida, algunha opinión ou algún comentario, porque ata é posible que algunha de vos o coñecese en vida, porque el viviu aquí os seus últimos anos, morreu no ano 1990, pero é posible que algunha persoa das que participan neste encontro chegase a coñecer. Importancia da súa figura. Por que foi elixido para homenaxear no Día das Letras Galegas deste ano? Primeiro, porque ten unha amplísima produción literaria, enorme, de todos os xéneros. El fixo novela, fixo relato curto, fixo poesía, fixo teatro, fixo ensaio, e despois fixo unha gramática do galego, é dicir, as normas básicas do idioma, e fixo en solitario, cando normalmente é un traballo para o que se xunta un grupo de xente amplo. En este caso foi el só, por a súa conta, que o fixo. Despois falaremos de por que o fixo. E tamén unha historia da literatura galega. Ata que Carballo Calero fixo a súa historia da literatura galega, non existía nada parecido. Soaban nomes, épocas e algunha obra en concreto, pero non había un traballo científico de que somos os galegos como literatura. Eso non hai que atribuir a él. Foi traductor de textos clásicos do castelán ao galego e do galego ao castelán, foi crítico literario, é dicir, avaliaba tamén as obras de outros autores e autoras, foi profesor universitario, como vos dicía, e foi o primeiro catedrático de lingua galega que houve na universidade, é dicir, foi na Universidade de Santiago, pero foi o primeiro catedrático do mundo que tivo, digamos, baixo a súa responsabilidade, formar docentes especializados en lingua galega. Con todo iso, creo que está máis que justificado que se lle dedique un día como hoxe, como o do domingo das letras galegas. A mala sorte é que lle coincidiu nun ano en que moitas das actividades, dos eventos, dos encontros que se iban realizar pois non van ser posibles. Entón, hai incluso quen reivindica que a parte deste ano 2020 se lle dedique tamén o ano 2021, é dicir, que o ano que ven volva a ser Carballo Calero o homenaxeado. Vai ser moi difícil, probablemente a Real Academia Galega, quen decide estas cousas, pois vai negarse, pero é unha pena, porque é un personaxe no que hai moitas cousas que descubrir, e vai ser nun ano en que as cousas son moi diferentes aos anos anteriores e non vai ser tan fácil dar a coñecer a súa figura. Principalmente porque sabedes, todos e todas, que o Día das Letras Galegas ten sobre todo unha vertente didáctica, educativa. Trabállase moito nas escolas, nos institutos. E xusto nesta época de confinamento, que era cando deberían facerse todas esas actividades, pois non vai poder ser. É unha pena porque eu penso que a figura de Carballo Calero podía interesar moito no ámbito docente e non vai haber maneira de recuperar eso. Por moito que se fale de que en outubro se volverán a facer actos, non vai ser un ano normal e a figura de Carballo Calero, moi descoñecida, pois non vai ter a oportunidade que tuveron os homenaxeados anteriores. Sabedes que antes da Guerra Civil, antes de que a ditadura arramplase con todo o que había feito vinculado á lingua galega ou á cultura galega, houbo algunhas entidades e asociacións que traballan moito na defensa do noso patrimonio, da nosa lingua, da nosa literatura. Principalmente 4. O Seminario de Estudos Galegos, o Grupo Nós, o Partido Galeguista e unha asociación de editores, que eran os que sacaban os libros en galego. Pois Carballo Calero tivo que ver con todas esas entidades. De algún xeito ou doutro, el formou parte de todas esas actividades. Como lle sucedeu ao resto da xente que viviu esa etapa, a Guerra Civil foi un corte enorme na súa vida, tanto que na posguerra el converteuse nunha persoa totalmente distinta e así o recoñece. Foi pois unha desas persoas que tivo a sorte de non morrer asasinado polo bando gañador, que non tivo que marcharse fora, como marcharon moitos, pero que sufriu aquelo que se deu en chamar o exilio interior, é dicir, seguir aquí, seguir vivindo na súa terra, pero tratando de pasar desapercibido, con medo a que houvese algún tipo de represalia contra él, e sempre pois con esa inquedanza de estar vivindo nun sitio no que a maioría das persoas
estaban ideolóxicamente en contra del, e ademais coa posibilidade de que eso lle supusese un risco de encarcelamento ou de perda da propia vida. Ben, Ricardo Leopoldo Ángel Gerardo Carballo Calero, que era o seu nome completo, daquela levábase moito isto de poñer así nomes múltiples, naceu en Ferrol o día 30 de outubro de 1910, é dicir, hai 110 anos. Era o primeiro dos 6 fillos que tuvo o matrimonio, os seus pais. El naceu nunha familia que non era especialmente pobre. Era unha familia que tiña certos recursos e que foi tendo cada vez máis porque o pai, unha vez que naceron estes fillos, decidiu montar a súa propia empresa, unha empresa consignataria de buques, é dicir, de transporte marítimo. E foille moi ben. Durante os primeiros anos de vida de Carballo Calero, a súa vida foi moi cómoda. El tiña servizo na casa, servizo doméstico, quero decir, criadas e persoas de servizo, e ademais podía veranear. Imaginade, naquela época, hai máis de 100 anos, pois unha familia que se puidese permitir o luxo de ir de vacacións, non de botar unha temporada fora da súa vivenda habitual. Pois a infancia de Carballo Calero empezou así. O que sucedeu foi que no ano 1919, é dicir, cando el ten 9 anos, queda orfo de nai. A súa nai morre e morre precisamente nunhas circunstancias moi similares ás de hoxe. Recordades a gripe española que se chamou, a gripe do ano 18, pois a nai de Carballo Calero foi unha víctima daquel andazo que foi moitísimo peor que este. Primeiro porque morreu moita máis xente, despois porque as condicións higiénicas, sanitarias, de avance da medicina, pois non eran nin moito menos as que temos agora. Entón, aos 9 anos queda orfo e o seu pai, como tamén se estilaba a facer naquela época, casa coa irmá da súa muller, é dicir, coa tía de Ricardo Carballo Calero, coa desgraza de que 2 anos despois de casar con ela, esta muller, esta irmá da primeira esposa, tamén falece. É dicir, Carballo Calero perde 2 nais en moi pouco tempo. El sempre dixo que aquelo foi unha ruptura da súa infancia, que el empezou a ser un adulto antes de tempo precisamente polo trauma que lle ocasionou esta doble perda, digamos. Durante un tempo, el probou unha escritura. El foi un escritor moi precoz. Ao mellor tamén por esa vida así un pouco de reclusión, de pouca sociabilidade, de un neno xa pois que non lle gustaban as cousas que lles gustaban ao resto dos rapaces. El empezou a escribir. Empezou a escribir teatro. Sábese que as primeiras obras que escribiu eran obras teatrais. Que sucedeu? Que se perderon. Non se sabe como eran nin onde poden estar. Probablemente nalgúna mudanza ou nalgúna ocasión en que se desfixo de parte das cousas que tiña pola casa, esas obras de teatro perdéronse. Co cal, o primeiro que hai escrito, que se conserva escrito del, é poesía. Non é teatro, pero sábese que o teatro foi o primeiro que escribiu. Porque el era un amante do teatro en todos os sentidos. Como espectador, el ia ao Teatro Jofre de Ferrol, o Teatro Grande, a ver as obras teatrais que pasaban pola cidade. Tamén como creador, porque escribía teatro. Como director teatral, porque el, unha vez que se empezou a dedicar á docencia, o traballo de creación de grupos teatrais nas escolas onde deu clase era permanente, e incluso escribía obras de teatro pensadas para que os seus alumnos e alumnas as representasen. E con 18 anos publica xa o seu primeiro libro, un libro de poesía, en castelán. El empezou escribindo en castelán, pero pouco a pouco foi derivando cara ao galego, tamén por ese sentimento de apego cara a unha lingua que ele ia descubrindo a medida que se ia facendo maior. A súa seguinte etapa é xa en Santiago. El prepara o bacharelato pola súa conta e só con 15 anos, aínda non cumprira os 16, empezou en Santiago a carreira de Dereito, que non era aquel quería facer por vocación, sino que elixiu o Dereito un pouco pola presión familiar e polas saídas profesionais que tiña. Con 20 anos, el estaba licenciado en Dereito, pero nunca chegou a exercer, porque inmediatamente se apuntou na carreira de Filosofía e Letras, e aí sí que foi onde encontrou, digamos, o seu espacio, o camiño que el quería seguir na súa vida. Remata a carreira, aquí coñece a súa esposa,
volve para Ferrol e ali durante un tempo exerce como pasante, como axudante de outros abogados, pero sempre co dereito como unha profesión obrigada e non de sentimento persoal. Ata o ano 36, el durante os 5 anos previos á Guerra Civil, segue vivindo en Ferrol, e coa mala sorte de que no ano 36, en xullo, no mes de xullo, decide presentarse en unhas oposicións para ensino secundario, é dicir, para dar clase en institutos. E as oposicións daquela estaban centralizadas en Madrid. Ten que ir a Madrid a presentarse, e xusto o golpe de Estado e o estalido da Guerra Civil cólleno en Madrid presentándose a esas oposicións. Xa non ten maneira de volver a Galicia nese momento. É dicir, el no ano 36 queda illado en Madrid, coa súa familia toda en Lugo ou en Ferrol, e coa súa muller a piques de dar a luz. De feito, a súa primeira filla naceu un día antes do golpe de Estado, é dicir, o 17 de xullo de 1936. Desde ese momento, Carballo Calero intégrase no bando republicano e loita contra o franquismo. Loita primeiro nos frontes de batalla e despois tamén na retagarda como administrativo, era unha persoa formada intelectualmente, entón facía máis traballo, digamos, de administración que outra cousa. Cando remata a guerra no ano 39, el ten a esperanza de volver a Galicia, pero resulta que na zona de Xaén, onde el estaba nese momento, deteñen a todos os vinculados ao bando republicano e el acaba no cárcere. Entre o ano 1939 e 1941, ele está nun antigo convento reconvertido a cárcere, como se facía con moitos espacios durante aquel momento, porque había tantas persoas presas que non chegaban ás cárceres propiamente ditas, senón que calquera outra cousa se convertía nun presidio, como a illa de San Simón aquí en Galicia. Precisamente por iso, el no ano 41, aínda que o condenaran a un montón de anos, 12 anos de cárcere, só cumpre 2, porque no ano 41 o Estado vese incapacitado para atender toda a poboación reclusa que tiña. Entón, a él libérano, pode vir a Ferrol, pero a parte da condena que lle quedaba, eses 10 anos, cúmpleos na casa como, digamos, preso en liberdade condicional, coa obriga de presentarse diariamente ante as autoridades para dar fe de que seguía vivindo na súa cidade. Nese momento, el conoce a súa primeira filla. El, desde o ano 36, en que marchara para preparar esas oposicións, ata o ano 41, el sabe que ten unha filla, pero nunca a viu. Chega a Ferrol, coñece a súa primeira filla, ten unha segunda filla, xusto ao ano seguinte de sair do cárcere, pero ten unhas posibilidades moi limitadas para gañar a vida, para buscarse a vida. Por qué? Porque el era un preso a todos os efectos. O único é que non tiña que estar nun cárcere. Pero el non podía dedicarse nin á docencia, nin á abogacía, nin a ningunha outra profesión. Entón, gañase a vida dunha maneira un pouco, pois, solapada ou de maneira non oficial, dando clases en academias privadas por favores que lle fan algún dos amigos que tiña na cidade de Ferrol. Pero el ve que eso non é un futuro para el, nin para a súa familia. Entón, no ano 1950, xusto cando lle remata, digamos, ese tempo de liberdade condicional, sabe da creación dun proxecto educativo na cidade de Lugo que se denominou o Colexio Fingoi e que ten as súas bases naquela institución libre de ensinanza creada no século XIX, en a que os valores fundamentais eran, pois, a liberdade, a atención personalizada ao alumno, contar con el, non adoctrinar, esa visión un pouco idílica ou ideal da educación que nos anos 50 en España, en plena dictadura, eran unha rara avis. Pois el empezou a traballar no ano 50 nese colexio Fingoi, o creador do colexio quería nomealo director, pero non foi posible porque ele estaba limitado a ocupar certos cargos, entón nombraron algo así como conselleiro xeral, pero ele era a todos os efectos o director dese colexio. E ali foi donde probablemente desenvolveu máis esa faceta de creador de pezas teatrais para o seu alumnado, algunhas das que fixera previamente representáronse ali, e outras fixoas pensando nese alumnado que el tiña en Lugo para darlles cousas que logo representar. El o que nunca quixo foi ser actor, pero escritor teatral, espectador e director, eso sempre formou parte da súa vida ata que morreu.
ali estivo 15 anos, dende o ano 50 ao ano 65, que el, de algún xeito, cara ao final da súa vida, recoñece como os mellores anos que viviu. E no ano 65 sabe dunha praza que queda vacante no Instituto Rosalía de Castro de Santiago, o Instituto Feminino. E para aquí ven para Santiago. Sale algo por aquí de que queda pouco tempo? Non sei se estou vendo aquí unha mensaxe que me saliu de que non quedaba demasiado. Eu A mí remato non. axiña. Non... Vale, a mí non me sae todavía. Vale, no, Todo o saíu aquí unha contrario. mensaxe. A mí me pon que temos minutos ilimitados. Ah, vale, pois a ver se lín ao revés. A mí me acaba de Perfecto. Eu lin eso, Vale, pois nada, entón seguimos como se non pasara nada. El chega a Santiago no ano 1965, non era a primeira vez que vivía en Santiago, xa durante os seus anos de estudante universitario, pois botara uns anos aquí. Pero desde ese momento Santiago convértese na súa cidade. El viviu de a cabalo entre Ferrol, Lugo e Santiago. Pero neses últimos anos de vida, el séntese como un compostelán máis. Aquí votou dende o ano 65 ata o ano 90, é dicir, os seus últimos 25 anos de vida. Non sei se vos soa esa escultura que hai ali na rúa Xoan Carlos I, en riba da Carreira do Conde. Está ali porque el vivía na Carreira do Conde e fíxose xusto a altura en que el vivía. E a máxima demostración do seu amor pola cidade de Santiago é que el escolleu o cemiterio de Boisaca para ser enterrado. É dicir, non quiso ir para Ferrol, onde nacera, nin para Lugo, onde vivira eses anos que el consideraba a súa época de plenitude, sino que quiso ser enterrado aquí. Iso demostra, pois, a gran vinculación que tiña con esta cidade. Empeza a dar clase no Instituto Rosalía de Castro, segue con eses proxectos que a él tanto lle gustaban de crear grupos teatrais, neste caso de mulleres, e representar obras de teatro porque tamén era unha maneira de coñecer o contorno das familias desas alumnas. A él gustaballe moito coñecer as circunstancias vitais da xente a que lle daba clase. Entón, a esas veladas teatrais invitábase a familia das rapazas que estudaban no Instituto Rosalía, e era unha maneira pois, de coñecerse, non? O profesor, as súas alumnas e ese contorno familiar de cada unha delas. Pouco tempo despois de chegar a Santiago, ofrécenlle a posibilidade de dar clases na universidade, de compatibilizar a docencia na secundaria coa universidade. Eran só unhas poucas horas semanais para unha asignatura, para unha materia optativa relacionada co galego na carreira de Filoloxía Románica. Como non lle restaba demasiado tempo, el aceptou ese traballo, que ademais estaba moi mal remunerado, apenas lle producía ingresos, pero, polo seu compromiso, que era esa palabra que aparecía aí ao principio, que forma parte do título do libro, da pegada do compromiso, por ese compromiso que el tiña coa lingua, coa cultura, e tamén coa docencia, con ensinar o que el sabía aos demais, pois acepta ese traballo que para el era pois un pequeno complemento e nada máis. O que sucede é que un pouquiño despois, no ano 1971, cando el leva na universidade de 4 ou 5 anos, convócase por primeira vez a cátedra de Lingua e Literatura Galega na Universidade de Santiago. Hai moitos candidatos e moitas persoas que queren ocupar esa cátedra, digamos, o escalafón máis alto, non? Dentro da xerarquía universitaria. Pois, logo dun longo proceso, no que participaron un montón de persoas insignes cunha trayectoria moi similar a de Carballo Calero, é el quen ocupa esa cátedra. Estamos falando xa do ano 1971. Carballo Calero ten 61 anos, é dicir, está prácticamente na idade de xubilación, cando lle chega esa gran oportunidade que estaba esperando de ser todo un catedrático universitario. Empeza a exercer a docencia no ámbito universitario, pero decátase dunha cousa, de que el non ten materiais, non hai contidos, non hai un temario, non hai unha gramática. Pois el, en lugar de esperar a que outros o fagan, a que outros lle fornezan deses materiais que el necesitaba, decide poñerse el mans á obra e facelo el mesmo prácticamente en solitario. Non hai un caso similar dunha lingua próxima a nós, unha lingua románica, en que a primeira gramática feita con criterios científicos, como está feita a súa, fose elaborada por unha soa persoa. El fixo, con xa máis de 60 anos, unha gramática da lingua galega que se seguiu empregando durante décadas
e que foi un traballo prácticamente en exclusiva baixo a súa responsabilidade. Eso dá idea pois dese compromiso, dese esforzo vital que el fixo por cumplir con aquilo para o que se responsabilizaba ou para o que lle pedían. E coa historia da literatura galega tamén. El tiña que ensinar literatura galega, pero non había un libro que seguir, un volume, digamos, que lle servise a él como punto de partida para establecer esa docencia no ámbito da literatura. Que fai? Escribe a súa propia historia da literatura galega. E igual que a súa gramática quedou un pouco solapada por algo que imos falar agora nun momentiño, a súa historia da literatura galega segue sendo a referencia hoxe en día, máis de 40 anos despois. Sigue sendo a primeira historia da literatura en que se establecen cales son os autores importantes da nosa literatura, cales son as obras, cales son os períodos en que se divide a historia desa nosa literatura, e iso pouco cambiou. Foi Carballo Calero quen asentou todo iso. No ano 1980, con 70 anos, chegalle o momento da xubilación. Pero el non quere deixar de traballar. O que sucede é que daquela aínda non existía a figura do catedrático emérito como existe agora. Unha persoa que remata, digamos, a súa etapa de docencia, pero que sigue vinculado a algún departamento ou algunha actividade dentro da universidade. Pois con el faise unha excepción. O rector da Universidade de Santiago naquel momento lle permite seguir usando o seu despacho e seguir recibindo alumnado malia xa estar fora da docencia, porque consideran, tanto o rector como as persoas que apoyaron esa decisión, que a Universidade de Santiago non pode prescindir de alguén tan importante dunha enciclopedia andante como era Ricardo Carballo Calero, que seguiu atendendo aos alumnos e alumnas que se achegaban a él como se fose un profesor máis en activo. Por iso, aquilo que se dicía de que foi unha persoa arisca, cun carácter difícil, pois a medida que vas indagando na súa historia, parece que non era tan así. Unha persoa que estaba sempre dispoñible dentro ou fora do seu horario a atender calquera problema ou calquera dúbida que tuviese o seu alumnado, non se corresponde coa figura dunha persoa pois que fuxe a dos demais ou que sexa alguén con quen non empatiza o alumnado, porque senón tampouco lle irían ali a pedir consello a partir do seu magisterio. E xusto neses anos finais dos 70, principios dos anos 80, é cando el ten, digamos, toma unha decisión comprometida, como todo o que facía, pero que lle supuxo moitísimos contratempos e incluso a marxinación e a inimizade con persoas que foran amigas del durante toda a vida. El opta por unha corrente ou unha variante do galego que se chama o reintegracionismo, que xa coñeceredes, e que busca, digamos, a vinculación co portugués. Hai anos, hai séculos, ata o século XV probablemente, galego e portugués eran a mesma lingua. Por eso se chama reintegracionismo, porque o que el pretendía que o galego volvese a ser irmá do portugués coas posibilidades que se ofrecía, porque o portugués é un idioma que se fala nos 5 continentes, que ten máis de 200 millóns de falantes, e que o galego, uníndose a ese ámbito da lusofonía, tería moitísimas máis posibilidades das que ten como unha lingua illada entre o castelán e o portugués, como sucede hoxe en día. El pensou que moitos outros intelectuais iban seguir o seu camiño, e resulta que quedou só. Ninguén máis o acompañou. É verdade que hai asociacións, hai colectivos que apoian, digamos, esa variante do galego ou esa maneira de aproximarse ao portugués, pero dentro da intelectualidade quedou só. E non só o marxinaron, sino que incluso foi motivo de burlas e de chanzas, porque era como que quería volver 500 anos atrás no tempo, que estaba xa fora da actualidade, que xa chocheaba un pouco. Foi un pouco, digamos, a mensaxe que se trasladou naquel momento. A él non lle importou. Él estaba comprometido con esa idea e defendeuna ata o final. Pero iso tamén supuxo que unha persoa cos seus méritos, é dicir, con esa traxectoria que prácticamente é inigualable porque el foi pioneiro en moitísimas das actividades e dos traballos que fixo, pois a Real Academia Galega lle negase a homenaxe
que merecía durante polo menos 10 anos. Desde hai 10 anos, desde o 2010, viñase pedindo todos os anos que Ricardo Carballo Calero fose a persoa homenaxeada nun día, o 17 de maio, e no ano enteiro, porque en realidade o que se lle concede un ano enteiro para dar a coñecer a súa figura e a súa biografía e a súa obra. Tardaron 10 anos, non lles quedou máis remedio, prácticamente foi unha obriga, porque a Real Academia Galega xa non podía seguir buscando disculpas para non concederlle esa homenaxe, pois coa mala sorte de que lle tocou un ano no que a visibilidade vai ser moito menor que a de calquera outro homenaxeado nos máis de 50 anos que leva en activo esa efeméride. Pois un pouco de mala sorte que eu espero que se compense de algún xeito nos próximos meses, porque a posibilidade de que o ano que ven sexa tamén o ano de Carballo Calero é prácticamente imposible, pero que polo menos nesta metade de ano que queda por diante, pois se compense de algún xeito todo o que agora non se pode facer polas circunstancias nas que estamos. Creo que xa falei un montón. Entón, se preferides, pasamos a unha parte así un pouco máis interactiva, na que me preguntedes algunha cousa, ou se non, eu sigo falando de Ricardo Carballo Calero porque ainda me quedaron moitas cousas no tinteiro para seguir falando de. Seguro que sí. Mira, de eu, gracias, porque aparte de contalo todo, ou case todo, pero contas moi ben. Bueno, aí a toda velocidade. Pero é moi fácil de entendelo, non? E eu, polo menos, a min gustoume moito. Se vos parece ben, encendedes os micros ou ides levantando a man para que saibamos respetar un pouco o turno e eu vou vos dando paso, vale? Eu só facer, mentras vos animades, eu só facer dúas reflexións, non? É dicir, eu se falaba con unha amiga de miña nai que me falaba de San Antonio, que foi o seu profe, no Rosalía, e que me falaba de Ricardo Calero, e non me falaba como que era moi abuelo. Pero por qué? Porque elas, claro, elas decían, nos tiñamos 11, 12 anos. E entón, el, cando viña, nos trataba como moi paternalista. Era máis serio, pero para nada. Era como falar co teu abuelo. E moi cercano. E entón, eso sí que me chamou moita atención, non? E creo que a muller ainda seguía vivindo por aquí, por Santiago, porque creo que vendían a casa ou algo así, non? Entón, eu creo que a mellor moitas de vos tamén non coñecistes. E por outro lado, é como un claro exemplo de envellecemento activo, non? É dicir, co mal que o pasou, é dicir, co mal que o pasou na súa vida e as dificultades todas polas que pasou, como non se puso límites, non? E daba igual a idade que el afrontaba novos retos, non? Si con 61 anos puxose a escribir semellante obra, eu creo que é un exemplo para todos. Se me deixas facer un pequeno apuntamento, el xubilase con 70 anos, no ano 1980. Pois do ano 80 ao 90 en que falece, con 80 anos, é a súa etapa de maior produción literaria, en todos os xéneros, en teatro, en poesía, en narrativa. A súa mellor obra literaria, Escorpio, unánimemente considerada unha das mellores obras narrativas da literatura galega, escribiu no ano 1987, con 77 anos. É o seu último traballo literario. Entón, bueno, xa que estamos neste contexto, non, de persoas dunha idade, hombre, polas caras que vexo por abaixo deses 77 anos, pero unha demostración de que se un ten ese compromiso ou esa vitalidade ou esa vocación, pois nunca é tarde, nunca está o tempo, nunca pasou o tempo para facer o que a un lle gusta ou o que un quere. A ver, Carmen, anímaste. Que nos son eu? Sí, Carmen. Sí, a min gustaríame saber algunha característica da súa literatura, é dicir, por exemplo, de teatro, que non coñezo a obra literaria del, por exemplo, que tendencia na súa escrita no teatro ten? É dicir, un teatro de denuncia, un teatro naturalista, como é a súa obra teatral? Pois, fíxate, el que tocou todos os xéneros, tamén dentro de cada un dos xéneros fixo un pouco de todo. El estaba ahora consultando, mentres me facías a pregunta, el ten 8 obras de teatro, todas completamente distintas. Desde algunha aproximación ao teatro oriental, ao teatro xaponés e chinés, do que el era
moi aficionado a ese teatro reivindicativo, de protesta, de dar a coñecer as circunstancias en que, sobre todo, el que era unha persoa de cidade, que el sempre viviu en cidade, el viviu en Ferrol, en Lugo, en Santiago, pero trataba moito as desigualdades do mundo rural, as diferentes posibilidades que había dentro do mundo rural entre os ricos e os pobres, e tamén entre as diferencias entre os rapaces da aldea e os rapaces de cidade. E ten un par de traballos nesa liña, o auto do prisioneiro e os xefes, que son moi reivindicativas. Pero tamén tiña teatro pensado pois, desde esa perspectiva do teatro de divertimento puro, de obras para pasalo ben, con moito humor. A súa obra máis coñecida no ámbito dramático é A farsa das zocas, que é unha comedia rural, con un trasfondo mellor máis serio, pero que funcionaba moi ben para o público en xeral, e en concreto para os rapaces, porque tiña moito humor e era moi divertida. Seguramente sexa a súa obra máis coñecida. Entón, teatro clásico tamén. El fixo tamén algún esbozo de teatro clásico ou adaptou algunhas obras de outros autores desa época, a Idade de Ouro, non? Do teatro español ao galego, e pensadas tamén para os rapaces. Porque el, o que non lle gustaba nada era que o teatro fose un texto para ler e nada máis. El nunca concibiu o teatro como unha obra literaria que morre en sí mesma, sino como algo moito máis trascendente, algo que vai máis alá. Unha realidade compartida entre actores, director e público que trascende ao puramente literario e que vai moito máis alá. Non? Un pouco resume que, a pesar de que non ten moitas obras teatrais, fixo un pouquiño de todo, de todas esas vertentes das que ti falabas, algún exemplo hai na súa produción. Gracias. Moi ben, que máis anima? Venga, Majo. Eu, a verdade, voulle poñer o punto terapéutico. Escoitar unha historia de vida así, non? De loita, de resiliencia, nestes tempos. Case que senta ben saber que como que foi obtendo certas recompensas, non? Non sei. Pois, mira, hai quen considera, é verdade, que en certa parte a súa vida estuvo baixo o signo da mala sorte, por esa morte prematura da nai, da segunda nai, o período da guerra, non coñecer a súa filla ata que ten 5 anos, despois esa exclusión do mundo da intelectualidade, esa marxinación. Eu creo que non é así. Como calquera persoa que viviu 80 anos, tivo un pouco de todo. El tivo épocas fantásticas, como o período de Lugo, que el destacaba, tamén a súa trayectoria final da época en Santiago non é unha época especialmente complicada, el estivo máis ou menos san ata o último momento, activo, e non só facendo cousas a nivel literario, sino participando en actividades, en presentacións de libros, en xornadas sobre lingua ou sobre literatura. E o que sí demostrou ao longo da súa vida, porque non lle quedou máis remedio, é que ele era un resistente. Ele era unha persoa que se superpoñía ou que eses atrancos ou esas dificultades que foi atopando polo camiño non o pararon. En algunha ocasión foron un estímulo e un acicate para seguir adiante, non? Un neno de 9 anos que perde a súa nai e di, pois, eu agora xa non son un neno, son outra cousa, quero vivir xa pois, a vida que me corresponde polas circunstancias que me tocou vivir. É curioso, porque el nunha entrevista que lle fan ao final da súa vida, prácticamente no ano 89 ou no propio ano 90, di, eu era un neno máis serio que o adulto que fun despois. É dicir, el despois foi derivando cara a unha ironía, un descreimento, unha forma así moi de relativizalo todo, non? Na vida, en cambio, de pequeno decía, eu agora lembro de mí mesmo de pequeno, debía ser un neno moi repelente, moi chapón e todas esas cousas. Pois, bueno, un exemplo, sí, de persoa que se supo sobrepoñer as dificultades que se lle foron presentando polo camiño, que non foron poucas, non? Entre elas unha guerra civil no frente e no cárcere. Creo que non é por casualidade que lle tocara este ano, A verdade, presta escoitar a súa historia de vida e como a encarou, e sobre todo co que distí, non? Despois que ao final quedase co positivo e que pa diante, non? Gusta esta historia.
Presta. Sí, é unha historia bonita. Ademais, eu que sei que nos coles, que para onde está dirixido especialmente este libro, aos rapaces lles interesa moito a biografía dos personaxes, máis alá de que títulos, que período... No, eles gustalles que haxa pois unha historia vital aí interesante. Eu tirei moito por aí. Xa o fixen con Antonio Fraguas, do que falei moito de biografía e pouco de literatura, e neste libro tamén. A min a mágoa que me queda é que este ano 2020 tiña que servir para que Carballo Calero pasase de ser un descoñecido a nivel xeral, e incluso dentro de persoas que podían ter certa información sobre el, como era o meu caso, e resulta que a maioría das cousas que sabían nin as sabía ben e outras as fun descubrindo polo camiño, pois que vai acabar o 2020 e os rapaces e rapazas vai soar o nome, pero pouco máis. Creo que era o ano para dedicarlle, era un bo ano para dedicarlle, pero o contexto vai facer que non sexa, que non se poida afondar na súa figura, na súa obra, como pasaría con calquera outro autor dos anos anteriores. Pois hai que facer presión para que iso cambie. Sí, Temos que facer presión. Bueno, a miña presión, imagínate cal pode ser, vamos, pero hai pouco fixeron unha entrevista para unha radio, unha cadea de radios locais que se chama Radio Fusión, e eu dixenlle que, por suposto, era dos que estaría encantado de que a figura de Carballo Calero fose a homenaxeada tamén no ano 2021. Por moito que se faga agora, é imposible equiparar as homenaxes que ele vai recibir coas que houbo en todos os anos anteriores. Pero xa a Real Academia Galega o nomeou a contragusto, porque sei que incluso había persoas dentro dos que agora forman parte do pleno da Real Academia que non tiña ningún tipo de afinidade persoal con ele, que o fixo porque non lle quedou máis remedio. Entón, darlle un segundo ano a Carballo Calero creo que vai ser imposible. Bueno, aproveitar o que queda de 2020 e ver que se pode facer de cara ao curso que ven cando isto se normalice. Gracias, Héctor. Gracias. A ver quen se anima. Eu. Carmen. Podo facer outra pregunta? Home, claro, solo faltaría. Bueno, non quero monopolizar. Que aceptación tuvo a idea do reintegracionismo de Carballo Calero por parte de Portugal? Descoñezo. Eu, a verdade é que non son un experto nin na figura de Carballo Calero, nin no reintegracionismo como corrente. Non tuvo éxito nin aquí. Entón, en Portugal, eu creo que é que en Portugal teñen un descoñecemento enorme sobre Galicia e o galego. Nin siquiera saben que nesta parte do territorio español se fala unha lingua da que procede a súa propia lingua. Ademais, non lles gusta nada que llo digas, non? Unha lingua imperial, no seu momento, ese Portugal, non? Que tiña territorios en todo o mundo, como tiña España, que lles digas que o seu idioma procede dese cachiño que teñen xusto encima. Non lles gusta nada. Eu creo que ali, fora do ámbito intelectual, onde sí tivo moi boa acollida, el foi nomeado membro da Academia da Lingua de Lisboa, foi aceptado como un máis, non, dentro do ámbito da lingüística portuguesa. Fora dai non tivo maior trascendencia. E a proba é que en Galicia os libros en portugués tes que ir a buscalos a unha libraría especializada, e os libros galegos en Portugal nin os busques, porque probablemente xa non os vas nin a encontrar. Foi un intento que eu creo que se tivese outro apoio, sobre todo institucional, daría moito máis xogo que a outra corrente pola que se optou, porque 40 anos despois é evidente que a normativa e a maneira de impartir, non, a docencia en galego fracasou. Eu son profesor de galego, podo constatalo no día a día, é dicir, o galego xa é unha lingua estranxeira dentro da súa propia terra. En lugares como Ribeiro, onde eu estive dando clase tanto ano pasado como este, a capital do Barbanza, unha das zonas máis galego-falantes, non, de toda Galicia, os rapaces non falan galego ningún, e hai que explicarlles sintaxe, gramática, fonética, pero primeiro hai que dicirlles como se di en galego esta palabra ou esta outra, porque as pezas para construir despois todo o demais non as teñen. E ao mellor, se a
opción reintegracionista de Carballo Calero triunfase no seu momento, pois estaríamos ante un panorama moi distinto. Vale. Algúa aportación? Eu que teño fillos, falando un pouco desto, eu que teño fillos, eu son bilingüe, pero non son castelán falante, non? E cóstame moito para que eles falan, como digo eu, entenden a veces mellor palabras en inglés que en galego, non? E costalles máis. Pero eso é algo xeral. Eu, cando estiven en Ribeira dando clase, fun tutor de diferentes grupos, todos os pais que viñan a falar comigo eran galegofalantes nativos e seguían falando en galego. Os fillos é que nin tendo na casa, porque os pais entre eles falan en galego na casa, nin así a eles lles entraba o interese ou tiñan a necesidade de expresarse tamén nesa lingua que forma parte do máis íntimo dun, que é o seu contexto familiar. Que vai facer a educación contra iso? Houve unha ruptura, eu creo que xa prácticamente irrecuperable, porque estamos falando de que en cidades como Ferrol, a terra natal de Carballo Calero, ou Vigo, o porcentaxe de rapaces galegofalantes é entre o 0 e o 1%. Eso eu creo que se non é insalvable, hai que facer moito para que ese proceso dé a volta. O que sí que tamén nos detectamos que, por exemplo, moitas das alumnas que temos en Ategal, verdad? Ou alumnas maioritariamente mulleres, sí que son galegofalantes, sí. Eso sí que son adolescentes, E eso sí que... Pero bueno, na xeneración dos meus fillos é o que eu sí que o noto. Sobre todo o que máis noto é que non saben o que é un o aberto e un o pechado. Eso é imposible. Bueno, pois, ti fíxate que eu, que son un profesor de galego, explico o aberto ou o pechado, eu non as distingo. Eu non as distingo porque non me criei nun ambiente onde iso estivese presente. Entón, eu teño que pedirlles a eles, porque en Ribeira teñen un cadro fonético perfecto. Incluso os que falan en castelán, sen sabelo, están usando o aberto e o pechado, e o aberto e o pechado, falan, pois, castelán, pero ca fonética do galego. Teño que pedirlles a eles que fagan de exemplo do que eu non son capaz de facer. Que bueno. Mira, profesor de galego temos, pero bueno, eu non teño esa capacidade que eles sí. E tamén lle sirve como reforzo, ver que o galego non é un castelán, sabes, maquillado, senón que é unha lingua que ten as súas propias vogais, por exemplo, non? Que o castelán non ten. Moi ben. Algúnha aportación máis queredes facer? Ana, anímaste. Encendo o micro, Ana. A ver, espera. Mira, mentras se conecta Ana, teño vos que decir que non sei por que houve varios problemas, hai xente que está continuamente intentando entrar. Ahora está Ana. Yo lo que quería saber ya lo respondieron porque era la novela más que recomendaba en narrativa, que es Escorpio, ¿no? Es la que recomienda si queremos iniciarnos, porque a mí la poesía non me gusta mucho, pero... Pois non recomendaría que fose Escorpio a primeira lectura de Carballo Calero. Ten ¿Cuál unha obra... recomendarías? É que Escorpio é moi densa, é unha lectura complexa. E ademais está escrita en reintegracionista, o sea que xa é un doble dificultade. Pero el, que me esquecín de decilo, Carballo Calero ten a primeira novela feita en galego logo da posguerra. O primeiro libro que se publicou en galego despois da Guerra Civil foi unha obra súa, que se titula A xente da Barreira, que é unha mestura entre novela e colección de relatos. Pódese ler a cachiños, é moito máis doada de entender e de seguir. Está ambientada ou situada nese entorno rural que el non viviu de primeira man, pero que coñecía tamén, sobre todo por ese contacto que tivo coa xente do Seminario de Estudios Galegos, e que eu creo que como primeira aproximación á obra de Carballo Calero, A xente da Barreira é o ideal. Nunca recomendaría Escorpio, por exemplo, para coñecer o autor, porque é o mellor un paso posterior. Compleja. Es que yo soy de Ferrol también y estoy de acuerdo en lo que dices tú, que en Ferrol siempre se habló muy poco gallego, pero yo pienso que es también porque al ser una ciudad militar, antes había mucha gente foránea, cuando el servicio militar, ahora, mucha gente, incluso yo recuerdo en las procesiones que cantaban como en Andalucía, o
O sea, No, é algúns verdade que como en no caso de Andalucía. Ferrol en concreto ten a súa explicación. É unha cidade con moita poboación chegada de outros lugares, entón Efectivamente, sí. é natural que xa nos ámbitos urbanos é onde máis se perde, no caso concreto de Ferrol, que moita xente nin era dali, ou que Claro. estaba temporalmente, incluso xente estranxeira, porque houve moito inglés e moito alemán vivindo en Ferrol tamén en diferentes períodos, Y todo eso, pois sí. fose, eso é, pois fose onde antes se notase ese proceso de perda, non? Bueno, gracias, Nada. Que ninguén vaya a perder o paseo, por a miña culpa. Está... No, rematamos a tempo, rematamos a tempo. Vale, Hasta vale. 8. Marisa, por fin. A ver, estou comentando que tivemos moitos problemas de conexión con varias persoas que intentaron máis dunha vez e máis de 5 veces conectarse ao Zoom. E é un problema que ten esta plataforma, creemos, non? Que permítenos, Estes pero... días está saturada, pasan estas cousas. E entón, ora, Marisa, a nosa compañeira de Ourense, pois está nun sitio rural, onde a conexión xa non é moi boa, e, bueno, pois costoulle, pero acaba de entrar, e Monse de Ferrol, que tiña moitísimo interese en participar, non foi capaz, e algúns alumnos máis que ora non me lembro dos nomes, non? Entón, eu estuve grabando, olvideime de gravar dende o principio, pero sí un poquinho cando empezaches a falar. Entón, esta grabación poñerémola na nosa web para que te estea a disposición de todos, vale? E xa xa comparto tamén, non? Pero sei que me perdín a primeira parte, porque esqueci. Bueno, nada. Pero, bueno, pois non, porque de verdad, bueno, eu supoño que é un sentimento compartido para nós é unha verdadeiro luxo que esteas hoxe con nós, sobre todo porque eres unha persoa que contas as cousas moi cercanas, moi para todo o mundo, porque eu considero unha auténtica analfabeta en moitos destes temas, e entón, tal e como contas, pois o mellor tamén chegas. porque eu en certo modo tamén o son o pouco que sei de Carballo Calero que vos contei algunha cousiña máis, así que tamén me axuda a situarme na posición de quen non ten a información que eu agora sí teño. E porque non sei serás... se Marisa sería... Disculpa. Nada, que digo que seguramente é porque eres un bo mestre. Bueno, aí é como no carácter de Carballo Calero, hai un pouco, hai opiniones para todos os tipos, me parece. Bueno, en algún momento falaremos de San Héctor tamén. Bueno, Marisa, perdona. Non creo. Marisa, podes comunicarnos algo ou non? Porque non sei se ten boa conexión. Marisa? A mellor... está aí, pero non nos escoitas. Non podes falar. Eu creo que é o problema da conexión. Bueno, pois se ninguén quere nada máis, pois sempre temos que ter un día para conmemorar a nosa lingua e que nos acompañes moitos anos máis e que a ver se conseguimos co ano 2021 sigamos falando de... Non, que nos acompañes moitos anos máis celebrando o Día das Letras Galegas. Es que está peligroso. É que hoxe quero che cortalo o pescozo, está claro. Bueno, conto vos unha última cousa e xa me despido. Venga. En Ribeira, onde estiven dando clase este ano, os rapaces encontraron aí por internet que eu era escritor. Entonces dixéronme, pois a ver se te dedican o Día das Letras Galegas. Eu dixenlle, non teño ninguna prisa, porque non sei se sabedes que para iso tes que levar 10 anos morto. E díxome pois matámoste nós para que te concedan o antes posible. Bueno, que sea no 2100. Polo menos. Non hai prisa. Polo menos. Bueno, a mellor tamén cambiamos esas normas, non? Digo, sí. Porque a mellor tamén estaría ben que homenaxearan a xente que estades traballando tan en serio e non esperar a que despois non o disfrutades. Sí, é unha pena que a veces os recoñecementos lle cheguen cando eles xa non o poden disfrutar, pero tamén é unha maneira de recuperar a un personaxe con mellor xa quedar un poquinho solapado pola historia, mentres que os que estamos vivos ainda podemos falar e ir por aí ao sitio. Eu teño tamén, teño ese dilema, non? De se sería mellor persoas en activo ou vivas, por menos, as que se lle poidan disfrutar dese recoñecemento, pero entendo que para eso hai outras cousas. O mellor Día das Letras Galegas é para cubrir ese descoñecemento que hai dunha persoa que xa hai tempo que morreu e do que non se afondou como é debido na súa literatura. Hai 2 anos, por exemplo, cando se lle dedicou a
a María Vitoria Moreno, que estuvera aí na vosa sede, pois foi unha descoberta enorme para moita xente, non? Saber que esa muller tiña tantas obras tan boas, o propio Carlos Casares, ainda que era moito máis recente, Manuel María, ou Antonio Fraguas, que era máis que un velliño que andaba por aí pola rúa de Montero Ríos cun andador, era, claro, era historia viva, non? Da nosa lingua e da nosa cultura. Para rematar, e se non toca repetir o ano que ven, por quen apostarías ti? Eu algo oín por aí. Pois un amigo de Carballo Calero, precisamente, dos nomes que se barallan, é Francisco Fernández del Riego, que é da súa quinta, e que tamén é tan merecedor como o propio Carballo Calero dese nomeamento. Tamén hai, digamos, a petición de que haxa máis mulleres. Cando foi María Vitoria Moreno, decíase que empezaría a haber máis mulleres non homenaxeadas, pois van 2 anos en que non é así. Entón, pois, a miña quiniela, que non vale nada, porque a miña información é cero, Francisco Fernández del Riego, coa posibilidade de que a Academia pois tire por esa reivindicación da figura femenina e encontre por aí algunha candidata que o merece. Pues sí, yo creo. Carol, ¿querías decir algo? Bueno, sí, yo no falo gallego y non hai ningún problema. lo poco que lo falo, lo hablo con acento portugués. Entonces, Ole. me lo tienen prohibido. Vale, aquí no me dejan. Dice que se me sale el portugués. Entonces, Pero hoxe xusto o día para que o poidas facer, que temos a Carballo Calero aí entre un lado e o outro. Pero yo siempre me he criado siempre con gallegos, desde que nací. En Venezuela la rama gallega es muy grande. Sí. Pero desde que llegué a Galicia, ¡guau! Es una pasada lo que he podido aprender realmente de los escritores, de los escultores, de los pintores gallegos que se desconocen, de las mujeres, de las heroínas gallegas que realmente se desconocen. Y voy, para que tú veas, lo voy mandando a Venezuela poquito a poco. Ahí, bien, cosas que no se conocen. Por ejemplo, tengo una hermana por parte de padre que es escritora. No, le mandé Rosalía de Castro y está fascinada. ¿Ves? Cosas que la gente no se imagina que tienen. No, sabes o que sucede, Carol? Que somos moi malos axentes comerciais de nós mesmos. Sí. Outras literaturas ou outros territorios lle sacan un máximo partido a todo o que teñen, a territorios, a persoeiros, a obras literarias. Nós eso non o facemos nada ben. Non nos damos a coñecer como deberíamos ou como merecemos. Porque isto é un país de 2 millóns e pico de habitantes, e que a pesar de que non somos máis que un puntiño no medio do planeta, pois daqui saíron algúns dos mellores escritores da historia da literatura universal. Rosalía de Castro non se coñece máis porque nós non a fixemos viaxar para que a coñeceran noutros lugares. Artistas plásticos, músicos. Bueno, temos unha canteira en todas as artes inmensa e só nos falta pois que saibamos como contalo por aí, non? Así que si ti fases el labor coa túa xente de Venezuela, perfecto. Que en la historia de Rómulo Gallegos, que es un escritor venezolano, doña Bárbara, cuando estuvo exilado, se vino a Galicia, estuvo exilado aquí en Galicia, huyendo de la dictadura. Y mi abuela tenía un gran amigo de esa época, de la generación del 28, y decía que Rómulo Gallego admiraba mucha gente aquí, que había muchísima producción literaria, que él estaba asombradísimo. E non só había moita, senón de calidade. Y te estoy hablando de la generación, te estoy hablando del año 50, 50 y dele, cuando estuvo. O momento máis difícil polo que atravesou a nosa lingua e a nosa literatura. Escondido, Sí, en aquel momento era todo, vamos, digamos, de maneira non oficial, non? Pero sí é verdade que teríamos que presumir moito máis do que temos porque outros que tiveran o que temos nós estarían por aí contando todo o tempo. Sí. Facéndolle máis. Gracias, de verdad,
Un placer. Vale, igualmente. Maca, perdona, ¿querías decir algo? Bueno, Carol es mi compañera de Coruña, a que leva sedes das aulas en Coruña, Maca é a que leva as aulas de Vigo. Moi ben. Me oyes? E Marisa, a de Ourense. Marisa de Ourense e Monsa de Ferrol, que é a que faltaba tamén por aí. E o resto son alumnas maravillosas. Se estuvera de Ferrol seguro que contaba cousas por aí interesantes. Porque seguro que ten información máis que a min do Carballo Calero ferrolano. Pois seguramente sí, pero tamén polas alumnas, porque ela viviu fora, estuvo en Bélxica e de nova tamén, non? Pero moitas das alumnas, de feito, mandaron fotos das casas e seguramente moitas teñen ou contacto coa familia ou tiveron no seu momento. Bueno, deixoche, Maca, para ir rematando para o paseo. Nada, simplemente parabéns, Héctor, encantoume a tua exposición, como explicaches, eres un gran mestre, un gran pedagogo, explicando todo, moi sinxeliño, moi fácil de entender. Para min foi un descubrimento porque non, pois, teño que ser sincera, non sabía nada da figura de Ricardo Carballo Calero. Estiven sí buscando algo en internet, como facemos todos os anos polas letras galegas. Como fixen eu mesmo para escribir este libro, a miña fonte documental principal era Google, tampouco te vayas creer que eu andaba por aí dando moitas voltas. Pois así eu busquei un pouquiño e a verdade é que sí que podía dar esa apariencia en algunha entrevista que eu mirei por internet, sí parecía un home así un pouco serio, pero bueno, a súa trayectoria tamén algo podía que lle influíse, pero sí moi interesante todo que contaches, e nada, parabéns, esperamos que nos ilustres outra vez cando ti queiras. Bueno, pero en persoa, a ver se a próxima pode ser... Sí, por favor, por favor, se pode ser en persoa. Sí, bueno, sí, esperamos en Vigo. Os de Vigo te esperamos aquí, se queres vir. Vale, moi ben. Bueno, compañeiras todas alumnas, abrid os micros se queredes despedirvos e pola nosa parte de Nategal, moitísimas gracias e que sigas escribindo, que sigas sendo un bo mestre e que nos sigas acompañando moitas veces, como di Maca, vale? En persoa, e nos podamos tocar e apertar. Cando vos queirades, por min ningún problema. Bueno, fala de compañeira. Gracias, Héctor. Nada, moitas gracias tamén aos alumnos, as alumnas que se conectaron, que eso é importantísimo. Eso é, moitas gracias a todas. Un placer. Blanca, Ana, Rosina. Gracias. Teresa, Estrella. Marina. Doume por despedido, non hai problema. Venga que tarde para o paseo, non perdades minutos de despedida. Veña, gracias. Gracias. Chao. Gracias.